Ella es licenciada en Psicología y en Historia del Arte por la Universidad de Santiago. Tiene también el máster de profesorado por la UVigo, pero en realidad hoy está aquí por ser bibliotecaria de la Universidad de Santiago de Compostela, y allí no solo ejerce como técnico bibliotecario, sino que además asesora al personal investigador y al personal docente en cuestiones de repositorios institucionales, derechos de autor, publicación en acceso abierto. Y bueno, si hay alguien aquí de la Universidad de Santiago, los cursos sobre Minerva del repositorio institucional de Santiago los da ella, juro que muy bien y muy claritos todos. Bueno, y forma parte también del grupo de trabajo Revium, de la red bibliotecaria del Sistema Universitario Español, ¿es verdad? Sí, Revium. Sí. Bueno, pues con todo esto, vale. Muchas gracias. Bueno, bo día, boa tarde, vamos. Moitas grazas. Bueno, primeiro de todo quería agradecerlle a Laura e, bueno, por extensión a Olga, a Marta e a Fundación Barri por convidarme. Hoxe estou aquí para falarvos do que é o acceso aberto á literatura científica. Bueno, en concreto, evidentemente, como seminario é a Artes, Humanidades e Ciencias Sociais. Antes de comezar, gustaríame preguntarvos, claro, polo que puiden intuir a partir da anterior ponencia, a maior parte de vos estades en período de tese. Non sei se tedes publicado algo, se non. Sí? Que? Ajá. As revistas nas que publicastes eran en acceso aberto, non sabedes que o acceso aberto? Publicaciones científicas do Instituto de Ciencias de Educación da USC. Ajá. A través de un curso de verán da USC, codirixo unha profesora da Facultade de Ciencias de Educación, fixemos varias publicaciones e aí pero previo ao doutorado. Xa. Algúnha persoa que teña algunha experiencia máis sobre publicación? Tese? Presentastes a tese algún xa? Non. Bueno, pois nada, eu vos a falar sobre o que é o acceso aberto á literatura científica. Vou intentar, bueno, o que vou a facer é definir o que é o acceso aberto, as vías que existen para chegar ao acceso aberto á literatura científica, pero antes de todo iso, gustaríame contextualizar un pouco o que é o movimento do acceso aberto. Aquí tedes, na Declaración de Budapest, de 2002, que é unha das declaracións que se consideran fundacionais do que é o movimento do acceso aberto, xunto coa de Bethesda e a de Berlín, tedes os elementos chave que definen o que é a literatura en acceso aberto. Ben, por un lado está o resultado, que é o ben público, que supón que é a distribución digital da literatura científica de forma libre e gratuita, pero é o resultado da converxencia de dous factores. Por un lado, a bella tradición e, por outro lado, a nova tecnoloxía. A nova tecnoloxía creo que non necesita demasiada explicación. A nova tecnoloxía é Internet, que nos permite facer dispoñible ou distribuir digitalmente a literatura científica de forma libre e, ademais, a moi baixo custo. E, por outro lado, está o sistema de comunicación científica, que non sei se sabedes que ten xa como uns 350 anos de historia. O sistema de comunicación científica nace en 1665 coa publicación de dúas revistas, das primeiras dúas revistas académicas, Philosophical Transactions e Le Journal de Savant. Este sistema de comunicación científica, a partir destes inicios, vaise basear na publicación de un tipo moi concreto de documento, que é o artigo. Entendo que normalmente en humanidades é máis común a publicación en monografías. Bueno, e evidentemente hai outro tipo de publicacións como son as teses, os informes de investigación e demais, pero en xeral o predominante é o artigo.
sobre todo nas áreas de ciencias e tecnoloxía. Pois con estas revistas inaugúrase este sistema baseado na publicación en artigos e, por outro lado, tamén se establece o sistema de revisión por pares, que todos coñeceredes, que falou Jesús Miguel antes, que é un mecanismo para darlle calidade ás revistas. Todos sabedes o que é a revisión por pares, a revisión por expertos? Non. A revisión por pares consiste normalmente en un proceso que se establece no proceso editorial, que consiste en que ti envías un artigo a unha revista, un artigo ou un capítulo para unha monografía, o que sexa, e ese artigo pasanlo a expertos pares, colegas da vosa disciplina, que avalían si ese artigo cumple os criterios de calidade suficientes como para que sexa publicada. De feito, nesa fase na que estaba falando Jesús Miguel, onde eses colegas valoran si se debe publicar ou non, hai varias opcións. Algúnas veces denégano directamente, consideran que non é orixinal ou que non se acolla a disciplina ou que non ten o nivel suficiente para esa revista, ou ás veces o que fan é devolvelo, pero indicando correccións. E aí vos poden decir que tedes que citar a tal artigo ou que consideran que vos falta certo fundamento en tal parte ou que as táboas, as gráficas non se axustan ao que queredes mostrar e demais. Ben, pois este sistema, que se estabiliza a partir de mediados do século XIX, é básico no sistema de comunicación científica. De feito, as innovacións neste campo viñeron sobre todo a partir dos anos 90, porque, aínda que houbo cambios neste sistema, máis ou menos permaneceu invariable durante 350 anos. Os últimos cambios veñen sobre todo neste ámbito, no sistema de revisión por pares. Aínda que é algo do que non se prescinde, sí que se propuxeron as revisións abertas, que realmente a revisión non sexa a través de revistores durante o proceso editorial, sino que a revisión sexa a posteriori. Se publica o artigo ou se difunde o artigo previa publicación e aí a xente, en xeral, pode comentar e aportar modificacións a ese artigo para que logo sexa publicado. Ou tamén tedes a revisión por pares cega. Nin quen revisa sabe quen publica ese artigo, nin quen revisa sabe quen publica ese artigo, nin quen publica sabe quen yo revisa. Pero, bueno, esa é a base do sistema de comunicación científica que existe na actualidade. Ben, todo isto. Ata a metade do século XX, máis ou menos, a edición de revistas estaba controlada por sociedades científicas, institucións, moitas delas en ánimo de lucro, pero a partir da Segunda Guerra Mundial, co aumento de publicacións, do número de publicacións, e a aparición de novas disciplinas científicas, os editores comerciais empezan a dedicarse ao ámbito da produción científica. Que pasa? Que prodúcese unha concentración en poucas editoriais do que é os títulos de revistas. Teñen un monopolio. Entón, como teñen un monopolio e todos os investigadores e investigadoras necesitades consultar esas revistas para poder avanzar na ciencia, as revistas, as editoriais aproveitan esa oportunidade para subir os prezos. Suben os prezos de forma desmesurada. Entón, se produce o que se coñeza como o serial crisis a partir dos anos 70. Entón, as bibliotecas teñen que dar resposta a esta nova situación e que resposta dan? Por un lado, cancelación de suscripcións, recortes nos orzamentos para monografías, primando a contratación de revistas, búsquedas de confinanciación,
préstamo interbibliotecario e compras consorciadas. Ademais desto, tamén aparece o que é o movimento de acceso aberto, o acceso aberto á ciencia. Non quero, neste sentido, non vou a ser exhaustiva, pero, bueno, aquí recollo algún dos fitos máis importantes no que é o acceso aberto. O movimento de acceso aberto ten 15 anos, pero ten uns antecedentes. Xa a partir do ano 91 temos a Paul Ginsparg, que crea Archive.org, que creou unha plataforma para compartir os e-prints da área de física de altas enerxías, por a necesidade de un acceso inmediato e un maior avance da ciencia, máis rápido, e tamén se crearon as dúas primeiras revistas de acceso aberto, que van a contemplar, por un lado, a gratuidade e logo, por outro lado, a conservación por parte dos autores dos dereitos de autor. Bueno, hai outras iniciativas, por exemplo, no 97 se crea un repositorio para almacenar papers en área de economía. No 99 se desenvolve a Open Archives Initiative, que logo máis adiante falarei. No 2000 créase a editorial Biomed Central, que é unha editorial de acceso aberto. Esta editorial, moitas veces se acusa o acceso aberto que non é rentable para as editoriais. Este é un caso que leva contra a esa aseveración, porque foi comprada en 2008 por Springer, unha das editoriais máis potentes do mercado editorial. No 2000 se crea ePrints, que é un repositorio da Universidade de Southampton. En 2001, a partir de 2001, empezan as manifestacións públicas a favor do acceso aberto. A primeira delas, máis coñecida, é a carta auspiciada pola Public Library of Science, que firmaron moitísimos investigadores, na que se pedía ás editoriais comerciais a difusión en acceso a posibilidade de que as editoriais liberaran e deixaran en acceso aberto as publicacións. Xa a partir de 2002, coa Declaración de Budapest, nace o que é o movimento. Xunto coa Declaración de Bethesda e a de Berlín, se consideran as declaracións fundacionais do que é o movimento. En 2002, créanse as licenzas Creative Commons, que supoño que coñeceredes. En 2004, créase unha ferramenta que vou falar un poquinho máis adiante. E xa nestes anos, a partir de 2003, empeza a haber políticas institucionais e de gobernos a prol do acceso aberto. Como sabedes, normalmente a investigación está financiada con fondos públicos. Entón, as institucións que financian eses fondos públicos e os gobernos empezan a obrigar aos investigadores financiados por eles a dar acceso aberto ás publicacións, porque se entende que é un ben público que ten que chegar a todo o mundo. De feito, no 2011, que é o que os vos pode afectar máis directamente, apróbase o Real Decreto 99/2011, polo que se regula o ensino oficial de doutoramento, donde se fai obrigatorio que depositedes as vosas teses en repositorios institucionais. Por outro lado, tamén se aproba a Lei da Ciencia e a Tecnoloxía, que tamén ten un apartado para o que é o acceso aberto á ciencia, onde se di que tamén os resultados, as publicacións resultado dos proxectos de investigación financiados polo Ministerio tamén teñen que estar en acceso aberto. Salteime do 2007. A Unión Europea tamén está comprometida co acceso aberto e tamén obriga a dar acceso aberto ás publicacións que publique xente que está financiada con, no seu momento, o programa marco e sétimo programa marco I+D da Unión Europea e, a partir de 2012, polo Horizonte 2020. Non sei se hai moito financiamento no ámbito de humanidades de Horizonte 2020.
é máis habitual no ámbito de ciencias e tecnoloxías, pero tamén hai unha tendencia das digital humanities que creo que teñen como unha especie de peso aí no Horizonte 2020. Bueno, e a historia do movimento continúa. Agora mesmo, a última tendencia é tamén abrir os datos de investigación. Os datos de investigación son todos os elementos que vos utilizades para desenvolver as vosas investigacións. E a idea de que se difundan en aberto e que se poidan reutilizar ven pola necesidade de que a ciencia avance moito máis rapidamente. Ben, e ora xa centrándonos no que é a literatura de acceso aberto, a literatura é digital, en liña, gratuita e libre de restriccións debidas aos dereitos de explotación e as restriccións debidas a licencias de uso. Esta é a definición de Peter Suber, un dos ideólogos do movimento, e nela se establecen as dúas condicións básicas da literatura do acceso aberto, que é que se eliminen as barreiras económicas, que sexa gratuito e algo que entendemos todos, que nos entremos en internet e poidamos buscar calquera publicación e poidamos ter acceso a ela, e por outro lado, as eliminacións das barreiras legais. Que quere decir isto? Que estea libre de restriccións de dereitos de explotación. Aquí, pois, pode haber distintos graus, non ten nin por que estar libre de todo, pero sí que debe permitir certos actos sobre esas obras. Bueno, a Declaración de Budapest formula como podemos chegar ao acceso aberto. E aquí tedes as vías que xa nese momento se determinaron. Por un lado está en publicar en acceso aberto, que é a vía dourada, e por outro lado depositar en repositorios, que é a vía verde. Os dereitos de autor. Paro aquí porque é unha das restriccións que quere eliminar o movimento de acceso aberto. Como sabedes, cando creades unha obra, xa sexa literaria ou artística ou científica, a lei asignavos unha serie de dereitos sobre esa obra por ser os seus autores. Basicamente son de dous tipos. Temos os dereitos morais, que entre os máis coñecidos está o recoñecemento da autoría e o respeto á integridade da obra. Estes dereitos non teñen data de caducidade, o sea, nós temos que seguir citando a Cervantes, por exemplo, ou a Shakespeare ou autores máis actuais, pero temos que seguir sempre citándoos. Pero, ademais, estes dereitos non se poden ceder, correspóndenos a nós, son irrenunciables, non os podemos transmitir. Mentras que os dereitos de explotación, que os máis coñecidos son os que traio aquí, que son o de reproducción, distribución, comunicación pública e transformación, si se poden ceder. De feito, podense ceder de forma exclusiva ou non. Estes dereitos teñen caducidade temporal. Acábanse a partir dos 70 anos despois, bueno, na legislación española, pode haber variacións, noutras legislacións teñen outros límites temporales. De feito, aquí en España, non sei exactamente en que ano é, pois os autores que morreran antes de tal ano teñen 80 anos de protección despois da súa morte. Agora mesmo, pois son 70. Por que afecta, porque non vos conto, por que afecta o tema dos dereitos de explotación á literatura, o acceso aberto á literatura científica? Porque normalmente os dereitos de explotación cédense ás revistas, e cédense de forma exclusiva. Iso que significa? Que nós, bueno, non son autora, pero vos como autores, se cededes os dereitos de forma exclusiva a unha editorial, teríades que pedir permiso para facer calquera acto de explotación que quixerades facer sobre esa obra. Ese é o problema. Por exemplo, un acto de reproducción tan simple como é descargarvos un PDF de internet ao voso ordenador, é un acto de reproducción. Teríades que pedir permiso. Evidentemente non se contempla, non? Pero outro acto de reproducción que sería subir a vosa publicación a ResearchGate, porque estades creando unha copia no momento en que vos subides un documento a un servidor, descargadelo no voso ordenador, guardadelo nun dispositivo portátil, estades facendo un acto de reproducción. De reproducción, dixen, sí. No ámbito digital a distribución non afecta, porque a distribución se refire ao que son exemplares físicos.
Pero a comunicación pública, sí, a comunicación pública é moi importante porque que vos compartades en internet calquera das vosas publicacións é un acto de comunicación pública. De feito, se chegou a falar de que enviar unha publicación a través do correo electrónico era un acto de comunicación pública, porque podería chegar a moita xente. Agora creo que a cousa xa está máis clara e xa non se entende como un acto de comunicación pública. Pero, bueno, por exemplo, cando os profesores queren subir ás aulas virtuais os seus traballos para compartir cos seus alumnos, por exemplo, unha profe publica un artigo e o quere compartir cos seus alumnos na aula virtual, non pode facelo se non pide permiso á editorial, porque é un acto de comunicación pública. É como se o subirades a unha intranet tamén, porque se entende que hai unha multitude de usuarios. Polo tanto, é comunicación pública, é unha posta a disposición. É curioso, pero é así. Ben, tamén está a transformación, que é a realización de obras derivadas, como traducións e adaptacións. Ben, o que vos decía, normalmente, cando publicades unha obra, o que facedes é facer unha cesión total do copyright, do que son os dereitos de explotación á editorial. Normalmente, os contratos, este é un exemplo. É certo que no propio contrato, aínda que se cedan totalmente os dereitos, os editores poden establecer limitacións ou darvos a vos permiso xa no contrato para subilo a unha aula virtual ou compartilo en redes sociais. Pero, bueno, eso é o que poña o contrato. Moitas veces e as investigadoras firman este tipo de documentos sin ser conscientes do que están asinando. As recomendacións normalmente é que non se ceda totalmente o copyright, que se faga unha cesión parcial ou que se utilicen licenzas, que ti lle deas a licenza a tal editorial para publicar por primeira vez esa obra, para poder seguir controlando vos esa obra, porque se non perdedes absolutamente o control sobre ela. Ben, nese campo das licenzas, as máis destacadas son as Creative Commons. Creative Commons está dentro do marco legal de propiedade intelectual, simplemente o que fai é que vos permite a través de 4 elementos básicos, que a atribución non comercial, non obra derivada e compartir igual, crear as 6 licenzas que vedes na parte superior. Cando vos respondedes ás preguntas básicas, que son se queredes facer uso comercial desa obra ou se permitides facer obra derivada, o que facedes é decidir que licenza vai levar a vosa obra. Hai moitas editoriais que utilizan este tipo de licenzas, aínda que eles teñan os dereitos de explotación. Como vedes, a apertura das licenzas van de menos apertura a máis apertura. Son como, estades acostumados a ver o de todos os dereitos reservados, non? Todos os dereitos reservados é o símbolo de copyright que tedes aquí arriba. Bueno, pois dentro do copyright ao que é o dominio público, existe este abano de licenzas que nos ofrece Creative Commons. E van de menos abertas a máis abertas. Bueno, cal é o problema que se dá no ámbito da comunicación científica? Pois, o problema ou o paradoxo. As institucións públicas pagan aos seus empregados, investigadores, para que leven a cabo unha investigación. Resultado desa investigación saen o que son as publicacións científicas, que se ceden aos editores comerciais de gratis. O sea, a vos normalmente, como, bueno, non sei se o sabedes, pero normalmente non vos pagan por publicar, non é como no ámbito da literatura que poidades ter regalías, royalties e demais, non vos pagan nada. E, ademais, cededes os dereitos de copyright, o que implica que non vades poder facer uso desa obra con liberdade.
cando queredes, bueno, ademais, a todo isto, moitos de vos participaredes como revisores desas revistas, como pares para revisar esas publicacións, ou participaredes como editores desas revistas. Tampouco vos van a pagar, simplemente o vais facer para ampliar o desenvolvemento da ciencia, da vosa materia, da vosa disciplina, para que avance e demais. No momento que vos queirades consultar esas obras que existen na vosa materia, vades ter que pagar. Vos, en concreto, non, pero posiblemente a institución a que pertenzades, sí. Entraredes a través da biblioteca, que ten contratados recursos electrónicos determinados, as bases de datos, de WOS, bueno, o que sexa, WOS en concreto, bueno, Elsevier, Springer e demais. Pero o que se está dando é como un doble pago. Por un lado, a universidade paga aos investigadores para investigar, e por outro lado, paga ás editoriais comerciais para que os investigadores poidan acceder a esas publicacións. Cales son as vantaxes do acceso aberto? Pois, por un lado, se di que mellora notablemente o funcionamento da comunicación científica porque permite un incremento do uso do impacto. Está demostrado que o que pon aí o do Open Access Citation Advantage, sobre todo porque está disponible inmediatamente. Podes acceder directamente a través de internet sin ter que entrar a unha base de datos concreta e demais. E moitísima máis xente vai a poder consultalo. Por outro lado, mellora a calidade da investigación un pouco tamén por iso. A investigación vai avanzar máis rapidamente porque os investigadores van a poder ter acceso libre a esas investigacións e reducen os custos. Por outro lado, están os beneficios directos á sociedade, que facilita a transferencia directa ao coñecemento á sociedade, algo importante, porque a sociedade está financiando esa investigación, polo tanto, ten dereito a poder acceder ou, polo menos, ter constancia do que se está facendo e o que non. Racha as barreiras entre países ricos e pobres. Evidentemente, se ti estudas ou traballas en Harvard, pode ser que teñas dereito grazas a túa institución podes acceder a moitas publicacións porque a túa biblioteca vai a ter suscrita a maior parte das bases de datos, pero se o mellor estás traballando en calquera país de África, o mellor a túa institución co seu orzamento non ten a posibilidade de pagar esas bases de datos e, polo tanto, os investigadores non van a poder ter acceso a esas revistas. E, por outro lado, o que vos decía antes, que permite visibilizar a inversión pública na investigación. E tamén a reutilización da información e dos datos. Aquí unha infografía máis ou menos onde se mostra as ventaxas que ten, o que é máxima exposición para o voso traballo, as ratios de citas aumentan tamén, podedes cumprir coas compromisos que tedes cos vosos contratos coas axencias de financiamento e demais. Ben, agora quería centrarme un pouco, non sei se o mellor, claro, se ainda estades no período de doutoramento e non tedes o mellor ningún financiamento de axencias de financiación ou de Horizonte 2020, pero, bueno, para que teñades un pouco unha idea de como é. Cando unha persoa consigue o financiamento da Unión Europea a través dun programa de Horizonte 2020, ten a obriga de disponibilizar en acceso aberto as publicacións resultado da súa investigación. En concreto, se centra nos artigos. Todo parece que se centra nos artigos. Cada vez vai ampliando e se van centrando tamén en outro tipo de publicacións. De feito, a partir de 2017 tamén obrigan a dar acceso aberto aos datos de investigación. Os datos que se utilizan para verificar esa investigación o que se utilizaron para crear para desenvolver esa investigación, van a ter que estar tamén en aberto, por unha cuestión de transparencia e por lo que vos decía antes, de necesidade de avance da ciencia. Se eu, por exemplo, estou desenvolvendo unha investigación sobre hábitos de uso de redes sociais e teño eses datos poden valerlle a outro investigador que estea investigando algo similar. Se estuveran en aberto, esa persoa non tería que desenvolver ese estudo, non tería que
traballar na recollida dos datos, podería utilizar eses datos que xa outra persoa gastou o seu esforzo e diñeiro en recollelos. Ben, como vedes, se centra no que son artigos de investigación que estean revisados por pares e a versión que din que ten que estar en acceso aberto pode ser a versión do editor ou a versión post-print. Logo, un poquinho máis adiante, vou vos falar do que son as distintas versións dos artigos, pero, bueno, para que teñades unha idea, a versión post-print é a versión final que inclúe as modificacións feitas no proceso de revisión por pares, pero que non é a versión editorial, que non ten a maquetación da editorial. Onde se poden facer disponibles en acceso aberto estes artigos? Pois pode ser publicando en revistas de acceso aberto, dando acceso inmediato á publicación xa en aberto, ou depositando en repositorios, xa sexan institucionais, temáticos ou centralizados. Cando ten que ser? Pois recomendan que sexa inmediato, pero dan un prazo posible de demora, que non pode ser máis de 6 meses nas áreas de ciencias e 12 nas áreas de ciencias sociais e humanidades. De feito, fan outras recomendacións, como é que os autores reteñan o copyright das publicacións e que, bueno, recomendan o uso das licenzas Creative Commons. A situación en España. Por un lado, temos a obriga de dar acceso aberto á tese, que se establece no Real Decreto 99/2011 do 28 de xaneiro, no artigo 14.5 e 14.6, e logo, por outro lado, está a obriga que se fai sobre os artigos resultado de proxectos de investigación financiados polos plans estatais de investigación. Aquí tedes o artigo 14.5.6, onde se vos di que tedes que facer coa tese. Como vedes, a única excepción é cando de difundila en aberto, tedes que difundilas en repositorios, normalmente no repositorio da vosa institución na que presentades a tese, pero podedes ter certas excepcións, como son que na tese participen empresas, ou que haxa convenios de confidencialidade ou que se vaya a xerar unha patente. Esas son as únicas excepcións que existen. Por outro lado, están as obrigas que vos decía da Lei de Ciencia e Tecnoloxía, que un pouco máis ou menos o Horizonte 2020 simplemente a diferencia quizáis sexa que establece 12 meses a posibilidade de esperar 12 meses a difundir en aberto esa publicación. No caso do Horizonte 2020 eran 6 meses para as áreas de ciencias e tecnolóxicas, 12 meses para ciencias sociais e humanidades. No caso do Estado español determina 12 meses para todas. Ben, agora vamos a falar das... Bueno, se tes calquera dúbida ou comentario, podes falar, Aquí temos as dúas rutas do acceso aberto. Estas dúas vías, como vos decía antes, non son excluíntes, son complementarias, unha non exclúe a outra. Vou empezar pola vía dourada, que é publicar en aberto. Consiste en dar acceso inmediato ao texto completo do artigo a través do editor. Ben, existen distintos tipos de revistas. Por un lado están as revistas de acceso aberto, que son revistas que son puramente de acceso aberto, que todo o contido que aparece nesa revista é de acceso aberto. Aquí é importante destacar que hai que ter cuidado cas editoriais ou revistas depredadoras. Como estades no comezo da vosa carreira investigador, posiblemente non recibades, pero o habitual é que xente que xa leva anos traballando reciba unha cantidade increíble de correos electrónicos de editoriais e revistas pedíndolles que publiquen nelas. Son editoriais, son xente que viu na posibilidade, no acceso aberto, unha posibilidade de negocio. Por que? Porque si no modelo tradicional de publicación
as editoriais vivían das subscripcións que fan as entidades ou as persoas concretas dos lectores para sobrevivir no ámbito do acceso aberto, as vías de financiamento, unha delas moi importante son os Article Processing Charge, que é pagar por publicar. Entón, estas empresas miraron unha posibilidade de negocio aí e entón se dedican a intentar buscar, como saben a necesidade que teñen os investigadores de publicar, o que nos falaba antes o anterior ponente sobre o tema dos méritos, o tema de que hai que publicar e publicar, pois aproveitan esta situación para sacar negocio. Por outro lado, están as revistas híbridas. As revistas híbridas son revistas tradicionais, o sea, de editoriais tradicionais, que permiten, previo pago, liberar artigos. Pois pagas por publicar o teu artigo concreto en aberto dentro desta revista de modelo tradicional, de modelo de suscripción. Entón, nesa revista van a convivir artigos aos que só podes acceder vía suscripción con artigos que van a estar en libre acceso para todo o mundo. Ben, como vos decía, as vías de financiamento son, por un lado, as APCs e, por outro lado, financiamento público. Evidentemente, sobre todo na área de humanidades, hai moitísimas revistas que están sostidas por institucións públicas e esas institucións públicas fanse cargo dos gastos que conleva manter unha revista, e logo tamén hai unha nova tendencia que son os consorcios de usuarios. Neste caso, o exemplo que existe é o da área de física de partículas, que os usuarios das revistas desa área decidiron que en vez de pagar por publicar en vez de pagar as suscripcións a esas revistas, o que podían facer era pagar para que esas revistas foran de acceso aberto. E entón o que fan é conseguir que esas revistas sexan de acceso aberto pagando por iso, en completo, non pagando por publicar un artigo concreto en acceso aberto, sino pagándolle os gastos de edición á revista para que sexan en aberto. Bueno, a cuestión que creo que vos pode importar máis. Que ferramentas temos para coñecer que revistas hai en acceso aberto? Pois temos o Directory of Open Access Journals, que é un repertorio que contén revistas de acceso aberto de calidade. Falábamos antes da importancia que ten que as revistas nas que publiquemos sexan de calidade. Bueno, pois este directorio contén revistas que, polas súas características, cumplen certos criterios de calidade e que, ademais, son en acceso aberto. Como vedes, se tomamos isto como referencia, podemos ver que hai en torno a unhas 10.600 revistas de acceso aberto. E contén revistas de 122 países. Ademais, en moitos casos, nestas revistas, se pode buscar a nivel de artículo. Non simplemente podes buscar a revista, sino tamén podes buscar os artigos. Como vedes, ten, por un lado, a opción de búsqueda, xa sexa por título, por palabra-chave, materia, ISSN, DOI, e, ademais, como vedes na marxe lateral, podedes ir filtrando a partir dunha primeira busca. A outra opción de busca que ten é navegar por materias. Creo que pode ser máis interesante, neste caso, para vos a máis interesante. Se non te deixa un título de revista que queirades comprobar, o que podedes facer é buscar por materia. Neste caso, pois, eu seleccionei a de Belas Artes e me sae un total de 18.807 rexistros para esta materia. Evidentemente, revistas non son tantas. Revistas, non sei se teño aquí o dato, sí, 65, saennos tantos rexistros porque tamén contén os artigos concretos que a base de datos tamén inclúe. Neste caso, se eu, por exemplo, quixera tamén filtrar por algunha palabra que conteña o título, por exemplo, se eu inclúo educación, me saen como vedes aí na ristra, me saen a materia de Belas Artes, busquei solo
revistas que non teñan, que non cobren por publicar, grazas ás posibilidades que me dá de filtraxe na marxe lateral, e que sexa o país que publica, España, pois nos saen dúas revistas, Ars Educa e Espacio, Tiempo e Forma. Son revistas de Belas Artes que, ademais, están en educación, na categoría temática de educación. Esta sería unha ficha tipo para a revista deste directorio. Como vedes, danos información da propia revista, como pode ser o ISSN, quen a publica, onde se publica, que plataforma utiliza para crear a revista, neste caso o JS, cando foi engadida a DOAG, pero ademais nos di que materias, en que ámbito temático se encontra a revista, a lingua do texto completo e demais, pero ademais nos di se cobra por publicar, neste caso non cobra nin por publicar en aberto, nin por enviar artigos. Tamén nos di con que licenza se van a difundir eses artigos, neste caso é unha Creative Commons atribución non comercial, e tamén contempla información editorial, pois se ten revisión en DOAG se inclúen revistas con revisión por pares, neste caso o mecanismo de revisión por pares que utiliza é o dobre cego. Outra ferramenta que podes utilizar, da que xa falou Jesús Miguel antes, é o Stimago Journal Ranking. Nela se recollen as revistas con máis alto impacto que se recollen na base de datos Scopus de Elsevier. Como vedes, esta é a página da plataforma. Podedes buscar por disciplinas, pero ademais podedes marcar esta opción, que só vos hallan as revistas que hai de acceso aberto nesa materia. Se eu marco esta opción, selecciono, por exemplo, Artes e Humanidades, a subdisciplina Música, atópome coas revistas que se publican en acceso aberto, que están contempladas nesta ferramenta que recolle só revistas de alto impacto, ademais nos dá información de en que cuartil se atopan. Neste caso, pois hai 6 revistas da área de música que son de acceso aberto e que están recollidas en Stimago Journal Rank. Esta é a ficha da revista, por exemplo, a primeira, creo que era Arte e Musiques, que para o ano 2016 atopan un cuartil 3. Esta é outra revista, que é de Ciencias Sociais, inclúe varias categorías temáticas. Como vedes, está nun cuartil 1, tanto en comunicación como en estudios culturais como en educación. Outra ferramenta, eso sí, esta ferramenta, a anterior ferramenta é de acceso libre gratuito en internet. Esta ferramenta é unha ferramenta de pago. Para poder acceder a ela, pois tedes que acceder a través da Web of Science, de Clarivate. Normalmente é unha ferramenta que a teñen contratada a maior parte de institucións académicas de España, porque está contratada a través da Fundación de Ciencia e Tecnoloxía. Como vedes, tamén nos permite buscar polo título da revista que queiramos buscar, pero ademais nos permite buscar por materias. Como vedes, nos permite marcar a opción Open Access, e entón só seleccionaríamos as revistas de acceso aberto que hai nesa disciplina. Neste caso, marquei lingüista. Como vedes, me saen as revistas que hai nesta área que están contempladas en JCR, polo tanto, revistas que teñen un alto impacto. Marco Historia e me saen estas dúas. Son revistas desta disciplina con alto impacto. Aquí tedes un exemplo de ficha, como vedes, non vos falei, este candado é o símbolo do acceso aberto. Cando mirades este símbolo, quere decir que esas revistas están a acceso aberto. Como vedes, esta revista, que é da categoría temática de estudios urbanísticos, de urbanismo, está nun cuartil 4 no ano 2016. E é de acceso aberto desde 1997.
Tamén tedes esta outra ferramenta que é o Directorio ROAD, que é o Directorio de Recursos en Acceso Aberto do ISSN, que é o número normalizado da Axencia do ISSN, que é o número normalizado para revistas, que tamén vos permite múltiples opcións de busca, e a posibilidade de buscar por título, por país, por área temática. Eu neste caso marquei cine, e como vedes me saen as revistas que hai de cine en acceso aberto. Ben, outra ferramenta que vou a falar un pouco máis adiante, pero que tamén pode ser útil nesta primeira fase de buscar que revistas hai en acceso aberto, é que ademais complementa as anteriores, porque se vos fixades nas anteriores só podemos buscar revistas de acceso aberto. Pero como vos decía, hai revistas híbridas, revistas que, previo pago, permiten liberar un artigo nunha revista de suscripción. Pois Xerpa Romeo si nos permite coñecer revistas que permiten liberar un artigo concreto aínda que a revista sexa de suscripción. Esta base de datos recolle as políticas editoriais sobre copyright e autoarquivo. E logo falaré un pouco máis dela, pero para que vexades, neste caso, para esta revista, como vedes, na terceira liña do cuadro pon que a revista ten disponible a opción de acceso aberto de pago. No caso da revista Comunicar, da que falamos anteriormente, como vedes, rexistra que é unha revista de acceso aberto que está listada en DOAG, no Directorio de Revistas en Acceso Aberto que vos mostrei no principio. Bueno, e que pasa coas monografías, capítulos de monografías, libros e demais? Bueno, o ámbito do que o acceso aberto non está moi desenvolvido neste ámbito. Entón, claro, non hai tantas ferramentas como hai para revistas. Pero, por exemplo, traio vos este exemplo, que é o Directorio de Libros en Acceso Aberto, que tamén vos permite buscar por distintos campos, pero a vez tamén vos permite navegar polas distintas categorías temáticas. Neste caso, seleccionei a categoría temática de linguas e literatura, lingüística, e saíame varios resultados, pero este é o primeiro que saía. Son libros que están difundidos en acceso aberto. Ademais da outra vía complementaria de publicar en revistas de acceso aberto, publicar artigos en acceso aberto, é a vía verde, que é difundir en aberto. O acceso aberto verde ou autoarquivo consiste no depósito por parte do persoal investigador dos artigos publicados ou do postprint do autor nun repositorio en liña. Un repositorio é unha base de datos composta dun grupo de servizos destinados a capturar, almacenar, ordenar, preservar e distribuir a documentación en formato digital. Ten como obxectivos difundir en aberto as publicacións resultados das investigacións e preservar a longo prazo. Hai distintos tipos. En xeral se fala de dous tipos principais, que son os repositorios institucionais, como é Minerva no caso da Universidade de Santiago de Compostela, pero tamén está o RUC, que é o repositorio institucional da Universidade da Coruña, ou investigo na Universidade de Vigo, así por poñervos uns exemplos máis próximos. Temos tamén os repositorios temáticos, que son repositorios que almacenan as publicacións dunha disciplina temática concreta. Por exemplo, que vos falaba de Arxiv, aquela experiencia pioneira no movimento de acceso aberto no ámbito de físicas de partículas, sería considerado un repositorio, ou CogPrints, que está adicado ao ámbito da psicoloxía. Ademais deso, temos tamén os repositorios por tipo de documento. Coido que igual esta é interesante para vos, porque aquí recollín o TDX-TDR, non sei se o coñecedes. TDX-TDR recolle teses de ámbito español. É un proxecto do Consorcio de Bibliotecas Universitarias de Cataluña e recolle, ademais das universidades de Cataluña, recolle as teses de outras universidades a nivel español. Pero tamén existe Darte Europa,
Queres? Teseo é como un rexistro, un directorio de teses. Evidentemente agora creo que están empezando a dar a posibilidade de enlazar ao texto completo das teses. Pero en realidade ese non era o obxectivo, simplemente o obxectivo era o control do que é o proceso de tese. Vos tedes que registrar aí a vosa tese, logo se sabe se está aprobada, se non, é como unha especie de base de datos referencial. Pero en principio non dá acceso aberto ao texto completo. Nestes casos, sí. E logo, a nivel europeo está Darte Europa, que tamén recolle teses a nivel europeo, que non o trouxen aquí, esqueceume de poñelo. Bueno. Logo tamén están os repositorios de datos, como vos decía, a última tendencia agora era, ademais de dar acceso aberto ás publicacións, resultado dos proxectos de investigación, tamén se... Sí. DART, D-A-R-T, Europe. A última tendencia é, ademais de intentar dar acceso aberto ao que son as publicacións, resultados dos proxectos de investigación, tamén hai a tendencia de dar acceso aberto aos datos de investigación que soportan esas publicacións, ou que soportan esas investigacións das que logo resultan as publicacións científicas. Trouxendo un par de exemplos, pero estiven vendo que hai varios no ámbito das ciencias sociais. Non traio aquí os exemplos, pero cando pase a presentación, incluireinos para que teñades as referencias. As características dos repositorios é que son de libre acceso, que dá acceso libre ao texto completo, pode ser que haxa algún que temporalmente non este accesible, pero polo tema que vos decía dos embargos que poidan establecer as editoriais a hora de dar acceso aberto ás publicacións, pero en xeral debería estar todo en acceso aberto. Por outro lado, a interoperabilidade, que é o protocolo que vos decía, non me acordo se é do ano 1999, que é o Open Archives Initiative Protocol for Metadata Harvesting, que é o que vos vou ensinar agora, e por outro lado, a preservación a longo prazo. A interoperabilidade, o que vos decía. En 1999 desenvólvese este protocolo que vai a permitir que esas publicacións que estean en repositorios distribuídos por todo o mundo poidan ser recollidos por servizos que agregan todos eses repositorios, todos os contidos deses repositorios, máis ben os metadatos. Se caracteriza por dous servizos. Por un lado, temos os proveedores de datos, que son os repositorios, que dan acceso libre aos metadatos e ofrecen acceso aberto, pero non necesariamente aos textos completos e outros recursos. E, por outro lado, os proveedores de servizos, recolectores, motores de búsqueda, usan interfaces OAI, o que vos decía, este protocolo, dos proveedores de datos para colletar os metadatos almacenados. Isto que significa? Que, por exemplo, no caso de TDR, TDX, que recolle as teses de distintas universidades, ademais das universidades catalanas, poida recollelas a través deste protocolo e mostralas todas xuntas. Esta interoperabilidade consigue estes efectos. Por exemplo, este artigo que está depositado en Minerva, o repositorio institucional da USC, grazas a este protocolo, está nas primeiras posicións de Google. Está recollido en Recolecta, que é o buscador de ciencia aberta do Ministerio de Ciencia, e en OpenAIR, que é a plataforma de ciencia que hai a nivel europeo. Estando nun repositorio, acaba en todos estes servizos, e en moitos outros máis que podería estar. En Base, en Google Scholar e demais, gracias a este protocolo. Ben, antes falábamos das redes sociais científicas, falaba Jesús Miguel. Eu quería facer aquí un pequeno inciso, porque, a ver, moitas veces se nos pregunta para que vou a subir as miñas publicacións ao repositorio se xa as teño en ResearchGate ou as teño en academia.edu ou demais. Pois porque as funcións que teño, os obxectivos son distintos, vamos.
Os obxectivos dos repositorios, como vos dixen, é a de difundir en favorecer a difusión en aberto das publicacións e, por outro lado, preservar a longo prazo. Os obxectivos das redes sociais científicas é que vos mostredes as vosas investigacións, que vos conectedes con investigadores do vosso ámbito para colaborar ou para que o sexa, e tamén, evidentemente, podedes compartir as vosas publicacións, pero, por un lado, non permite a interoperabilidade, non contempla a preservación a longo prazo, estou falando das redes sociais científicas. O modelo é comercial, mentras que normalmente nos repositorios non o é, son sen ánimo de lucro, e, ademais, non vos vale para cumprir os requerimentos que teñades coas axencias de financiamento. E outra cousa, non menos importante, que da mesma maneira que non tedes os dereitos sobre as vosas publicacións cando queredes subir un repositorio, posiblemente tampouco as teredes para subir ás redes sociais científicas, eso tedes que ter en conta. Ben, antes de continuar, primeiro, o da versión dos artigos que falei antes. Aquí nesta infografía podedes ver, tedes que hai varias versións dos vosos artigos. Ata que chega a estar publicado existen varios pasos. Por un lado está, non me vou a meter no borrador, tedes logo a versión que enviades á revista para que vola valoren. Se esa revista o que fai cando acepta para considera que cumple uns criterios concretos de calidade, o que fai é enviala aos revisores, que o que fan é o que vos decía antes, pois denegala ou aceptala con recomendacións e propoñendo modificacións. Bueno, resultado desa revisión por pares, tedes o post-print, a accepted version, que é o que contempla as modificacións feitas no proceso de revisión por pares, pero que non é a versión final do editor, que é a que leva o que é a maquetación editorial. Tedelo que ter en conta porque cando as editoriais establecen as condicións para o autoarquivo das vosas publicacións e repositorios, ás veces establecen que a versión que podedes subir non é a versión final do editor. Ás veces vos din que podedes subir a versión a vosa versión, pero non a versión editorial, ou podedes subir o preprint, que sería o que enviades si que non contempla a revisión por pares. Por iso que é moi importante que vaiades guardando todas as versións que tedes dos vosos artigos. Que non vos quededes só coa última versión, coa versión do editor, porque posiblemente logo non poidades darlle a difusión que poderíades darlle por as cuestións dos dereitos de autor. Se tedes calquera dúbida ou pregunta ou comentario, mentras pasa e non pasa a diapositiva. Non ves que se quedou aí coa rosca? Cerramos, volvemos a ver. Ahí estábamos. Sí, buscalo si queres xa. Aquí. Bueno, como podemos saber se esas editoriais ás que cedemos os dereitos sobre as nosas obras nos permiten ou non depositar en repositorios e utilizar esta outra estrategia para publicar, para difundir en aberto se non publicamos en aberto? Pois aquí tedes varias ferramentas.
Por un lado, temos Sherpa Romeo, que é unha base de datos sobre revistas a nivel internacional, tedes Dulcinea para revistas españolas e Lois para revistas francesas. Pode ser que en ninguna base destas bases de datos apareza a revista que buscades en concreto, entón, sempre podes buscar a información nas páxinas web das editoriais ou revistas, normalmente baixo os títulos de authors, facts, permissions, política de acceso abierto, copyright. Si tampouco atopades esta información, sempre podedes escribirlle un correo á editorial ou á revista ou á persoa concreta da revista para pedirlle permisos para depositar nun repositorio e así dar máis difusión ao vosso artigo. Como vos decía, da mesma maneira que as editoriais poden decidir si podedes difundir ou non en aberto as vosas publicacións e repositorios, tamén poden decidir se o podedes difundir ou non en redes sociais científicas. Por iso, nese sentido, tedes que ter cuidado. Non é coller e subir a vosa publicación e xa está, tedes que ver se podedes subila. Nese sentido, tamén tedes, por un lado, en Sherpa Romeo, que tamén ás veces reflicten a información sobre a posibilidade de difundir en redes sociais científicas, ou en How Can I Share It, que é outra ferramenta que non vou mostrar, pero que teñades como referencia, ou tamén as páxinas web das editoriais, Share Guidelines, Share Your Research, Sharing Your Work. É moi importante que vos fixedes nestas cousas, porque as editoriais están demandando a estas plataformas. No seu momento xa conseguiron que Academia.edu eliminara os artigos da súa páxina. Creo que agora Elsevier está contra ResearchGate. E claro, a ver, si as demandas van adiante e estas compañías, que son moi fortes, consiguen que se lles pague que se lles pague como unha especie de... non me sae. Que haxa que pagarlles por ter incumplido os dereitos de propiedade intelectual, os últimos responsables sodes vos subindo esas publicacións. Non é a plataforma, non é a empresa, sodes vos. Non creo que chegue o caso, supoño que lles pedirán que as retiren e no momento que se retire xa está, pero que os saibades. De feito, creo que na última época, cando ti intentas subir algo a ResearchGate, di que tes como que dicir que sí, que podes subilo, vamos, que cumple esa política editorial. Ben, o que vos decía, Sherpa Romeo, que é unha base de datos que vos permite comprobar as políticas de copyright e autoarquivo de revistas e editoriais. Como vedes, ten unha opción de búsqueda básica, podedes buscar polo título da revista, por ISSN ou polo nome do editor. Como vedes, o que fai, vedes aquí, é clasificar as revistas e as editoriais por cores. Xa sexa se permiten ou non autoarquivar. Como vedes, white significa que non contempla ninguna posibilidade de autoarquivo, green si permite tanto autoarquivar o post-print, o preprint como post-print, como a versión do editor. Por iso vos insistía tanto nas diferencias das diferentes versións dos artigos que publicades. Ben, ten a opción de búsqueda avanzada. Aquí traio un exemplo, 18th Century Music, como vedes, a clasifican como unha revista verde, permite, aquí establecen as condicións, permite subir o preprint e o postprint, pero non a versión do editor. O sea, que se quixerades subir a un repositorio un artigo publicado nesta revista, só poderías subir a vosa versión, non poderíais subir nunca a versión do editor. E, ademais, establece as condicións, que onde o podedes subir, se na web, se repositorios institucionais, se en redes sociais científicas. Como vedes, tamén, volve a decir que non podedes usar a versión do editor. Aquí temos outro exemplo, esta está clasificada como amarela, como vedes, permite subir o preprint
inmediatamente, pero se queremos subir o postprint a un repositorio institucional, temos que establecer un período de embargo de 2 anos. Ata que pasen 2 anos, ese texto non vai a poder estar en libre acceso. E tampouco permite subir a versión do editor. Como vos decía, aquí vos di onde podedes subir a publicación desta revista. Como vos decía, tamén inclúen ás veces a información de se podedes compartir ou non en redes sociais científicas. Como vedes neste caso, nesta publicación de Taylor and Francis, vos din que podedes subilo tamén en redes sociais científicas como Mendeley, ResearchGate ou Academia.edu, despois de 18 meses de embargo. O que sí que sempre podedes facer é facer a referencia, aínda que non subades o texto completo, podedes subir a referencia. Entón, se calquera persoa quere acceder á vosa publicación, simplemente ten que poñerse en contacto con vos e pedirvos unha copia privada. Bueno, esta é a base de datos que existe a nivel español. Como vedes, permite buscar tamén por título, por ISSN, por editorial, permite tamén listar as revistas según a Cor Romeo, como vedes, utiliza a mesma clasificación que Xerpa Romeo, e, ademais, permite buscar por categorías. Se eu, por exemplo, marco a categoría Humanidades, se desplegan as revistas que existen de Humanidades recollidas en Dulcinea. Neste caso, son 457 revistas dun total de 1836 revistas que ten a base de datos de Dulcinea. Se marco ciencias sociais, me sae tamén as opcións de saída dos rexistros variado. Podedes sacala en tabla, en listado e demais, como neste caso Quentagua. Se marco artes plásticas e escénicas, tamén temos 23, a nivel español hai 23 revistas sobre artes plásticas escénicas publicadas en España. Ben, esta sería unha ficha tipo de Dulcinea, máis ou menos o mesmo estilo que Xerpa Romeo. Como vedes, esta é unha revista verde, vedes o color verde da ficha, e aquí abaixo, como vedes, a pregunta, permite o autoarchivo? Sí. Que versión? Postprint versión editorial, postprint versión correxida do autor ou preprint. Cando? No mesmo momento, inmediatamente. Ademais da outras informacións de quen edita a revista e, por exemplo, quen é o titular dos dereitos de explotación. Isto pode ser interesante que o coñezades, non? Neste caso, os autores conservan os dereitos de autor e garantizan a revista o dereito da primeira publicación. Isto significa que, se publicades nesta revista, mantedes os dereitos de autor e podedes facer coa vosa obra certo tipo de actos de explotación que non poderías facer se cedera desos dereitos. Ademais, di o tipo de licenza que se utiliza, unha Creative Commons atribución. Esta é unha das tipos de licenza máis abertas. Neste caso, só se pide que se recoñeza a autoría da obra. Calquera que utilice esta obra podería redistribuíla. En todas as licenzas Creative Commons se contempla a posibilidade de redistribución, non? Pero, ademais, neste caso, poderías facer uso comercial desta obra, poderías facer obra derivada e, ademais, facer uso comercial de obra derivada a partir desta obra. Este outro exemplo, o Archivo Español de Arqueoloxía, que tamén, como vedes, permite a versión que permite só é a versión editorial. Non permite nin o preprint, nin o postprint do autor. Podes cando? Inmediatamente despois da publicación, tanto en web personal como repositorio institucional, repositorio temático. Como vedes, aquí ainda non se contemplan a compartilo en redes sociais. Pero, supoño que sempre podedes consultar a página web da revista ou preguntar directamente se vos permiten compartir a vosa publicación en redes sociais científicas. Como vedes, neste caso, o titular dos dereitos de explotación é o CSIC. Cededes os dereitos ao CSIC, pero o bo que ten é que utiliza unha licenza Creative Commons recoñecemento non comercial e que vos permite redistribuir e, ademais, subila a un repositorio institucional, temático e demais. O que igual non podedes facer, dado que os dereitos pertencen a CSIC, é subilo a unha rede social científica, porque aínda que a rede social científica non estea sacando beneficio económico concreto dese artigo concreto, si está sacando
beneficio económico, ten un uso comercial. Entón, para poder subilo a unha rede social científica, teríades que pedir permiso a CSIC para poder subilo. Logo está Eloís, que sirve para comprobar as políticas de autoarquivo das editoriais francesas. Podedes buscar por revista ou por editor. Aquí tedes un exemplo, o Boletín d'Etudes Orientales, como vedes, sí que permite subir os 3 tipos de versión do artigo, a que enviades para revisión por pares para que logo se publique, a versión validada, que é a versión que contempla a revisión por pares, e a versión do editor, sempre cando apliquedes un embargo de 2 anos. Ademais de podelo subir a repositorios, o que son os arquivos abertos, podedes subilo ao voso sitio persoal, o sea, web persoal, e a vosa intranet. Pero, como vedes, no caso de subir a versión do editor, sempre vades a ter que establecer un período de embargo de 2 anos para poder dar acceso aberto ao texto completo. E ben, con isto todo, moitas grazas. Se tedes algunha dúbida, creo que é o momento. Bueno, boa tarde. Boa tarde. Seguro que vou facer unha pregunta tonta, pero es que eu agora casi teño máis dúbidas que facendo a tese, non? Quero decir, agora, eu que remato a tese, Sí. o sea, ahora mesmo estou en un dilema. Non sei si que é o repositorio Minerva, non? Sí. Se eu digo que sí, que dou acceso a tese, que pasa? Xa non podo utilizar a tese para nada. Sí, claro que sí. Se cedo os dereitos, non? Según eso. Ahora mesmo eu xa estou totalmente confundida, Non, normalmente os repositorios, bueno, eu creo que mañá Leticia, que vai a falar dos repositorios institucionais, das oportunidades que ten para dar visibilidade a vosa produción e demais, centrarase máis no tema, non? Pero normalmente os repositorios, a cesión que facedes como autores aos repositorios non son exclusivos. Claro, eu me plantexo, por exemplo, se eu digo que sí, que non teño ningún problema, e, por exemplo, quero facer un artigo que está relacionado con a miña tese, ahora mesmo es que estou, vamos, confundida ahora mesmo con todo isto que escoito, non sei exactamente, e por eso, gracias. Non terías problema ningún, porque ti non cedes os dereitos en exclusiva neste caso, a Universidade de Santiago de Compostela. Ti o que cedes son os dereitos, parcialmente os dereitos á Universidade de Santiago de Compostela para que poida, pois, o que sei, cargar esa copia a un servidor público, facer labores de preservación sobre esa copia, pero non cedes en exclusivo os dereitos á Universidade de Santiago de Compostela porque subas a Minerva un documento. Vale, gracias. Expliqueime? Sí, pero bueno, non te preocupes que ahora teño que reflexionar. Tens que reflexionar. Yo quería preguntar, por ejemplo, cuando tienes un proyecto en el Horizonte 2020, que en teoría las publicaciones que salen de esa investigación deberían estar en abierto. Sí. Pero ¿qué pasa cuando, claro, estás publicando en una revista que no permite esa publicación en abierto o una editorial de un libro que no lo permite? ¿Cómo se resuelve ese conflicto entre las dos partes? Pois ese conflicto se resolve respetando que te día a axencia que te financia, buscando unha editorial que si permita o acceso aberto ás publicacións ou solicitando a esa editorial que te permita, por exemplo, depositalo nun repositorio institucional ou temático e demais. Tens que buscar ti como investigadora, tens que buscar a maneira de dar acceso aberto a esa publicación, porque o contrato que asinaches coa Unión Europea obligache a facelo. De feito, se fai control. No caso do Estado español non se está facendo control do cumplimento das obrigas en relación ao acceso aberto das publicacións resultado de proxectos de investigación financiados, pero no caso europeo sí. Entón, xa coñezo casos de xente que ten que devolver cartos por non cumprir o contrato. Porque no contrato, no artigo 29, pon que tes que dar difusión, tes que difundir en aberto as túas publicacións antes de, no voso caso, 12 meses.
Se non o faz, estás incumprindo con un dos puntos do contrato. Tes un financiamento... Tengo uno a nivel nacional, pero que tiene fondos FEDER, que creo que es en el No, fondo. os fondos FEDER non afectan. Vale. Máis preguntas? Animades vos. Mira, unha dúbida, non sei se comprendín mal o que dicías antes do CSIC. Non é un pouco contradictorio que non se poida compartir o mellor nas redes sociais, nos perfis de investigadores, determinadas publicacións? Porque, quero dicir, non vas subir ao Facebook o teu paper. Claro, no, o tema... A ver, eu non sei exactamente a política que ten o CSIC, que non teño nin idea, evidentemente pode ser que teña establecida algunha política, non? Eu simplemente é porque no momento en que eles deciden que esa publicación vai a levar unha licenza Creative Commons, vai no comercial, eso choca coas plataformas de redes sociais científicas que normalmente son comerciais. Xa, en ese caso, que podes facer? Poñelo enlace á web do CSIC onde está subido o teu... Por exemplo. Vale. Ou se non, preguntar directamente ao CSIC, que o mellor o CSIC non pon problemas. Simplemente, o CSIC, como propietario dos dereitos de explotación desa obra, é quen pode darche os permisos para facer certos actos de explotación sobre esa obra. Entón, o mellor, se lle pides permiso, non teñen problema ningún. Claro. Vale. Sobre todo no caso de institucións públicas, non? O mellor, no caso de editoriais comerciais, vanche dicir que non. Pero no caso de institucións públicas, posiblemente non teña ningún problema porque subas ese artigo a ResearchGate ou así. De todas formas, sempre que se indique o enlace, por exemplo, á editorial ou á revista, en vez de subir directamente o documento en PDF do teu artigo, nese caso estás de alguna forma blindado a calquera tipo de... Sí, non tes problema. O problema é cando subes o texto completo. Xa. Ao final, eso non deixa de ser unha referencia bibliográfica, ademais, lles compensa, porque o que faz é redirixir a toda a xente que quere coñecer o teu artigo, está interesado na tua investigación, é a súa propia páxina. Claro. Nese caso, a min, o que me parece máis problemático é que moitas veces non tes garantía de que o enlace que utilices ao cabo do tempo non dé problema. Moitas veces das un enlace e logo a páxina dá erro ou simplemente xa non está o documento do artigo onde inicialmente estaba. Non hai URLs permanentes moitas veces para divulgar, digo. Para evitar ese problema, o que desenvolveron as editoriais foi o número 2, que é como unha especie de número identificativo para como ISSN, ISBN, pero para artigos e revistas. Entón, ese número o que fai é evitar o problema dos enlaces rotos, xa que identifica esa publicación. Non é un URL que poida cambiar, sino que identifica esa publicación. No momento que cambia o URL, pois ese DOI vai a redirixir a nova URL onde este ubicado ese documento. Por outro lado, tamén esta opción de utilizar os repositorios como alternativa. Os repositorios dan un enlace permanente ao estilo do DOI desa publicación, aínda que cambien de sitio, van a seguir estando accesibles a partir dese enlace. Normalmente utiliza o sistema Handle. Se depositades no repositorio, podedes enlazar o repositorio e sabedes que tampouco se vai a perder, non se vai a producir o fenómeno dos enlaces rotos. Vale. Bueno, pois grazas. Nada. Algúnha preguntiña máis? Animadevos, veña. Parece vos factible o de publicar en acceso aberto? Ten a súa complicación. O mérito aquí, o difícil é, se és investigador novel,
Coller o bo hábito de consultar todas esas políticas de publicación e ter o hábito de ir actualizando frecuentemente o traballo que vas facendo, porque se é o caso, por exemplo, non sei, dun catedrático de universidade que xa ten, non sei, cantísimos artigos, facer todo isto, subir todo os perfís e paralelamente os repositorios, por exemplo, da institución da universidade a que pertence, ou Minerva ou o que sexa, realmente aí é onde está a forza de vontade persoal de facer isto no teu tempo libre na túa casa e ir actualizando todo. Por iso é importante, vos que mellor estáis empezando a carreira investigadora, empezar a facelo xa. O sea, publicas un artigo, ou, bueno, cando buscas para publicar, busca unha revista de acceso aberto. Se as revistas de acceso aberto da vosa disciplina non cumplen os criterios de calidade ou non están recollidas en JCR, nin en Scopus, en Estimago Journal Rank ou demais, necesitades, evidentemente, cumplir cuns méritos, pois o que debedes facer é publicar nunha revista que si permita depositar en repositorios e depositala nun repositorio institucional. Así, por un lado, aproveitades as ventaxas de unha máxima difusión e, por outro lado, cumplides cos posibles mandatos os que teñades que atender de acordo á institución que vos financie. E claro, se empezades era un pouco que vos decían antes sobre o de crear o ORCID e utilizar agora mesmo determinar que non me queredes utilizar como investigadores. Decidilo agora, para evitar que dentro de 2 anos que sexa algo pensado, que dentro de 2 anos digades, pois non, agora vou a firmar solo con un apelido, cando antes firmastes con 2. Logo decides firmar con un pseudónimo. Pois este tipo de decisións e este tipo de actividades é mellor que fagades desde un principio e así xa tedes moito andado. Porque sí que é certo, cando unha persoa ten 20 anos de carreira profesional, que moitas veces nos pasa na universidade, xenta que lle damos a formación e claro, pero eu non guardei ningún postprint de autor, non podo difundilo. Comproban a política editorial e se dan conta que non poden subir ao repositorio a súa publicación porque non conservan esa versión do artigo. Entón, por iso está ben pensalo antes e ir facendo pouco a pouco.